Podríamos logo aquí tamén ir a mi canal, no cal é a miña páxina web na cal aparecen mis vídeos e as miñas listas de reproducción, que é totalmente configurable. Podríamos cambiar os temas e colores, pero bueno, eso xa hai que perder un poquinho de tempo e argallar. E a configuración tamén, pois podríamos cambiarlle o título da nosa páxina, unha etiqueta, tipo de canal, pois director, músico, humorista, etc. Si queremos que o canal este visible ou non. Os vídeos e listas de reproducción queremos que aparezcan. Por exemplo, aquí lle vou dicir que tamén quero que se vexan as listas de reproducción. E destas, pois que se vexan as clases de célula, editores de vídeo e xestores de fotos. Damos cambios e aquí xa se verían os meus vídeos, pero ademais as listas de reproducción que eu fixen de vídeos de outra xente. Bueno, penso que con isto é máis que suficiente para facer unha primeira incursión nas posibilidades que pode ter no mundo docente unha conta en YouTube. Espero que fora de axuda.